igual que o resto das linguas, un idioma no que se pode facer ciencia perfectamente. E hoxe imos falar exclusivamente de ciencia en galego. Empezamos comentando xente que fixo ciencia. Perspectiva, se continúa a traballar como xornalista, aunque tuvo que exiliarse a Guatemala máis tarde a Argentina porque estaba en contra da política colonista de Estados Unidos. Morreu só en pobre o 6 de febreiro de 1899 e foi enterrado no cemiterio do Oeste nun panteón anónimo. Pero cando chegaron algunhas follaban o dispositivo de apertura, para aterrizar utilizaban esa especie de flotador que podeis ver, que cando se pousaba, pois amortiguaba a caída. Moitas fallaron debido a que partes das propias máquinas. E entón, pois isto a gracia é tratar de ver, porque estamos todos emocionados aquí co LHC, por que se pode encontrar física nova. Porque, como vos dicía Carlos, esta máquina funciona a unha enerxía moito máis alta que ningún dos aceleradores que se teñen construído hasta agora. Hasta, pois, 3 e pico veces máis alta que o acelerador parecido que está agora nos Estados Unidos. Entón, hai o principio de incertidume de Heisenberg que che di que a enerxía e a distancia son inversamente proporcionais. Entón, se ti tes unha enerxía moi grande, podes mirar a cousiñas máis pequenas. Entón, nós agora vamos a estar mirando cousiñas máis pequenas. Houve xente que neste apartado da visita non me pude entrar porque, bueno, impón bastante ver os cadáveres encima dunha mesa de disección. Era de plástico, ¿ves? Bebés sin cabeza, sin brazos, sin todo o centro. O que queremos é que este ano convóquese, vai ser convocado como que ser o segundo premio de divulgación científica Ángel Carracedo. Queremos con isto é animarnos a todos a que participedes, a que presentes traballos, tedes na página do centro, pois a maneira de presentar os seus traballos, e tratas de facer traballos pois, de cuestións científicas, qualquer tipo de cuestións científicas, na área de biología, de química, de matemáticas, o que queras, dun xeito máis ameno posible, de acordo? Pero, bueno, Imos falar da maxia dos números. Vos pensaredes que nos números non hai maxia, pero sí que hai maxia, moitas. Temos aquí o Partenón, temos o xirasol e preguntaredes que relación pode haber entre o Partenón, que é un templo que leva 2017 e o xirasol, que é unha simple e humilde flor que atopamos por aí por lugar.